Imos con información deportiva. O Unión toma a dianteira na eliminatoria ante o Córgomo grazas ao solitario tanto de Iván Rama. Os rianxeiros xogarán a volta en Valdeorras coa esperanza de clasificarse á final. O Municipal de Vilas abriu novamente as súas portas onte para que Unión e o Córgomo Vilamartín xogaran o primeiro duelo da fase de promoción de ascenso a preferente. O calor foi un dos protagonistas da tarde na que os da Sado se puxeron por diante na eliminatoria grazas a un traballado triunfo. Os locais sabían que o encontro ia ser duro e os visitantes, rocosos dende o inicio, apostaron por un enfoque defensivo con 5 defensas e un punta para aproveitar algunha contra. Os vermellos monopolizaron o xogo, pero o muro do Córgomo impediu que puideran xerar especial perigo. Os de Vilamartín apostaron todo ao empate para centrarse na volta, que se xoga no seu campo de dimensións máis reducidas, pero Unión tirou de paciencia para atopar o gol. Houbo que agardar o minuto 80, pero tanto chegou obra de Iván Rama que finalizou cun disparo certeiro unha boa xogada conxunta. O Córgomo reaccionou facendo o duelo aínda máis lento, para evitar que os rianxeiros chegaran ao encontro de volta cunha maior vantaxe. Os dasados preparan xa este duelo no que se xogarán a súa presenza na final da promoción de ascenso para poder estar á vindeira campaña na preferente.